A adxudicación do proxecto de alumeado na contorna do Miradoiro e Centro de Interpretación da Paisaxe en Punta Castro dotará de valor engadido o conxunto arquitectónico da antiga fábrica de Salgadura. Trátase dunha iluminación integrada que reforzará a lectura dos elementos e facilitará o percorrido cunha mellor comprensión espacial, histórica e material da zona. Estamos tamén con este último sprint do que é o Plan de Sostibilidade Turística en Destino, tanto con Arousa Norte, coa Mancomunidade de Barbanza Arousa, como co propio plan que levamos a cabo desde o Concello de Ribeira. Unha das últimas adxudicacións foi a do alumeado de Punta Castro, un alumeado que vai a prácticamente 32.000 euros para poñer en valor todo o que se vai a realizar ali, na antigua fábrica de Salgadura, e ademais tamén irá aparellada o que vai a ser a musealización da infraestructura. Polo tanto, creo que é un avance tamén para seguir executando todos esos fondos que veñen de Europa e que, dende logo, todo o que poida quedar neste concello económicamente vamos a facer o imposible para que quede. A encargada de executar o proxecto será a empresa Montaxes Eléctricas Noroeste, que prevé que os traballos estean rematados no prazo de mes e medio.